Máis de 130 persoas participaron o pasado domingo na festa de entroido organizada pola Asociación de Xubilados de Taboada, unha xornada que empezou ás 12 da mañá cunha misa para dar paso arredor das 2 da tarde ao xantar. Unha copiosa comida onde o prato principal foi o cocido e no que non faltaron os postres, onde as raíñas foron as filloas. Despois da sobremesa foi a hora do baile a ritmo do son de Souso de Boente, unha festa onde non faltaron disfraces e tampouco pequenos agasallos para os asistentes.